gracias ao Instituto de Estudios Valdiorreses e ao seu presidente Aurelio Blanco Trincado, organizadores deste emotivo evento. Tamén gracias ao periodista Rubín e ao investigador e antropólogo Carlos Xavierares, que engrandecen máis si cabe estes momentos. Moitas gracias a todos no nome de toda a familia. Nós o que queremos é o que a súa obra sexa coñecida e perdure no tempo. A miña sobrinha Manola está loitando con corpo e alma para ele e conta co apoio de todos os familiares. Pero necesitamos axuda, moita axuda. Este recoñecemento ao seu valor humano e artístico supón un gran paso nese camiño. É unha honra que José Porto comparta con Castro Voces este nomeamento de Valdiorres Ilustre, xa que eles os dous tiñanse moita admiración e gran estima. A máis visitáronse varias veces. Para coñecer a José Porto en todas as súas facetas non fai falla a indagar por ningures. El deixounos todo feito. Só hai que ler os seus libros. Non me esperes, si mi vida son 2 días, daré uno a la pintura y el otro a la poesía. En José Porto, pintura e poesía van xuntas, son complementarias, necesítanse unha a outra. Para que yo se poda expresar nos seus solos e pasteles esa luminosidade, esa armonía, esa beleza casi utópica, para que os seus dibuxos a carboncillo, lápiz ou boli sexan tan perfectos, necesita que Xosé de Baluxán conte a outra cara da vida. Soedade, saudade, religiosidade adquirida desde neno, ese amor ao pobo e ás súas xentes, ese amor a Galicia e esos berros arraizados contra toda clase de injustiza. Tamén algún que outro momento de alegría. Gracias ao Instituto de Estudios Valdiorreses por este honor. Terminou co seu poema Berros arraizados. Se calquera puidera escoitar o seu calo, diría que levo no fondo do peito multitume de infinda de brados loitando por quer sair fora, querendo que os ollan por todos os lados. Se calquera puidera escoitar o que eu calo, oiría multitume de voces pedindo para todos pan, paz, libertade e traballo. Oiría clamor de meniños esfamiados, oiría os queixumes doentes dos asoballados, urros de xente pechada, xustiza agardando, pranto de nais, laios de amalados. Se calquera puidera escutar o que eu calo, vería que levo no fondo do peito multidume infinda de prados, urros ardentes, laídos helados, e que esta mestura de berros malditos está me matando, que quer que non queira, non podo deixar de escoitalos, pois sempre alrededor deixo sufrimentos, e sufro por todos, porque a todos amo. Non fai falta que diga nada sobre a vida de José Porto, porque o Rubín xa dixo todo sobre... Era vivindo aparte, e se non foi así tampouco tiña... Tería valor o que escribí e o que pintou. Precisamente ese estar na segunda parte o fixo escribir e pintar desa maneira. Moitas gracias.